logo da actuación da agrupación músico-cultural de Riba Dumia. Estamos aquí xa co seu mestre, Adrián Pais. Como foi ese concerto? Pois moi ben, foi como un pouco a culminación a todos estos meses de traballo, e a verdad que hoxe viñemos coa mentalidade de disfrutar da actuación, que tamén xente que nos dedica a música, pois puidese sentir o que é estar en redor dun escenario, e salimos, eu creo que moi, moi, moi satisfeitos. Eu personalmente moi emocionado, podría dicir, a verdad. Moito traballo que hai detrás para conseguir chegar a tocar esa tecla da emoción, non? Sí, totalmente, moitísimos meses de traballo. Hai que pensar que, bueno, en concreto a nosa banda, pois somos unha banda bastante xoven en canto a media de idade, moitos deles é a primeira vez que suben a un escenario desta envergadura, e claro, bueno, había xente que estaba como un flan antes de sair, pero bueno, finalmente saiu todo super ben, a verdad que moi contentos. Cando estamos falando de unha banda con tantísima diversidade en canto a idade, sempre nos surge a pregunta de quen se pon máis nervioso? O pequeno ou a pequena que é a primeira vez que ven ao certame, ou os que xa levamos certames e certames ás espaldas e sabemos a responsabilidade que iso conleva? Claro, que ti mesmo dis que hai moita xente que sinte como responsabilidade non só por el mesmo, sino un pouco polos outros, e eu creo que iso é o chulo da... que tamén lle trataba de decir nestes últimos ensaios, o chulo da banda de música, non? Que vai un pouco máis alado que propiamente a música, a actuación, senón do que se crea, da convivencia que se crea, da unión, persoas con intereses moi diversos que se axudan uns aos outros, e é espectacular. O sea, para mí ten un valor enorme. Entendo que eses lazos, eses nexos que se unen, se fortalecen cando estamos a falar de un certame que leva tantas e tantas horas de preparación detrás. Eses nexos, esas unións, esa convivencia fortalece, non? Totalmente. Eu creo que a valoración ten que ser super positiva, porque só o que estamos vivindo, o que estivemos vivindo estes últimos ensaios, eu creo que vai a cambiar un pouquinho a relación entre as persoas da banda para, eu creo que para sempre, ¿no? Eu, ahora que son un pouco máis maior xa, por desgracia, o pensaba tamén, ¿no? Que eu me fun a estudiar anos fora, mantiven ese contacto coa banda de música, e anos despois manteño moitísimas amizades da miña banda de cando era pequeno, e iso eu creo que é o máis valioso que temos. E hoxe, cando chegamos aquí, logo de todo ese bagaxe que levamos nos meses previos, que pasou pola nosa cabeza? Bueno, a verdad que eu estaba moi emocionado, porque, bueno, no mundo da dirección tamén estou comezando, así o sinto, así o traslado a eles, que o tomo como un aprendizaxe para min, sempre intento trasladar, que estou eu aprendendo máis deles que eles de min, e, bueno, non sei, a verdad que pasan aí moitísimas cousas pola cabeza. Eu, sobre todo, vexo o esforzo que fan, sobre todo os rapaces máis pequenos, o esforzo que fan para facelo o mellor posible, e iso, a verdade, que me parece espectacular. A xente que traballa, pois que sale do traballo, hoxe tiñamos unha persoa que veu directa dunha guardia, porque é médica, e veu directa dunha guarda para tocar, o sea, todo o esforzo que ves que a xente fai, non sei, é como demasiado abrumador, a verdade. Dende logo que nos pon a pel de pita. E como describiríamos nunha única palabra o pase por este certame? Nunha única palabra, nunha única, non o sei, pero creo que amizade ou familia é así o que me pasa un pouco pola cabeza, vendo o que se crea aí na banda para isto. Pois cultivando a amizade, quedamos aquí logo de disfrutar da maravillosa actuación que chega dende Riba Dumia.